Los parlamentos europeos son as azules, ¿verdad? Isa. Sí. Elías Rodríguez Núñez. Así. Votó. Bueno, pues en general están transcurrindo dunha maneira normal, como casi sempre. Eu creo que a participación vai a ser grande, sobre todo nestas eleccións, e que en Rubia sempre participa moita xente neste concello. E, bueno, esperemos que todo transcurra con normalidade como sempre ocorrido. Que ejercendo o dereito a voto, levamos unha maña moi ajetreada, que a xente madrugou, e nada, a campaña moi ben. Moitas gracias a todos.